Nova oportunidade laboral para veciños e veciñas do Barbanza. Boiro, Rianxo e A Pobra poñen en marcha unha nova edición do Programa Integrado de Emprego con formación adaptada ás necesidades das empresas da zona. Os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra do Caramiñal poñen en marcha unha nova edición do Programa Integrado de Emprego para o curso 2025-2026. Xa están abertas as inscricións para participar nesta iniciativa que busca mellorar a empregabilidade na comarca do Barbanza. Un programa que se ven realizando dende fai anos aquí neste centro de Espiñeira, neste viveiro centro de formación, e que está sendo un éxito todos os anos, non? No último que acabamos de finalizar fai cerca de un mes, pois tuvemos un 60% de inserción laboral, creo que é un porcentaje moi bo, uns datos moi bons, e bueno, e este ano pois nos acaban de conceder pois outra vez este programa integral de emprego, este PIE. O programa aposta por unha metodoloxía innovadora na que as persoas participantes son protagonistas da súa propia transición profesional. O plan inclúe formación práctica en sectores como hostalería, comercio, limpeza, transporte escolar ou organización de almacén, ademais de módulos digitais sobre a creación de páxinas web, firma electrónica e mesmo intelixencia artificial e ChatGPT. Vai ser formación dos sectores productivos que temos na comarca e a demanda que nos están transmitindo as empresas da comarca, e que estamos facendo unha formación á carta para as empresas para tan pronto poden incorporalos, pois xa estean mediamente formados, non? O programa terá unha duración de 12 meses e está dirixido a 100 persoas desempregadas, mulleres e homes inscritos como demandantes de emprego. Inclúe servizos de conciliación, horarios flexibles e opción de formación online. Levamos xa estes 2 anos traballando conxuntamente na implementación de políticas de fomento do emprego e posta en funcionamento deste tipo de programas, van a través do PI. Este xa vai ser a terceira edición, además con ese alto porcentaxe de inserción laboral, non? Superior ao 60%. Tamén vimos de rematar un obradoiro de garantía juvenil que tamén desenvolvemos de maneira conxunta, e nese sentido seguiremos, non? Darlle as grazas, por suposto, á Consellería de Emprego e de Comercio, que gracias a eles pois temos acceso a esta subvención, e por suposto darlle as grazas tamén ao Concello de Boiro e de Rianxo. Bueno, este programa, como se dixo anteriormente, xa se ven realizando desde fai un par de anos, e verdad, na Pobra estamos encantados, dá uns resultados espectaculares. Xa estuvo o alcalde de Boiro antes dicindo precisamente a taxa de inserción laboral que ten, que é moi alta, hasta o 60%. Bueno, estou seguro que ademais o programa que se pon agora en funcionamento pois vai a facilitar tamén toda esta taxa de emprego. O Programa Integrado de Emprego conta cunha subvención da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración de máis de 220.000 euros. As persoas interesadas xa poden inscribirse nos concellos de Boiro, Rianxo ou A Pobra.